O apoio do público foi fundamental no SAR nun encontro resolto con claridade polo equipo santiagués ante o Murcia. Alex Malik marcou o seu territorio. O australiano é un cinco puro con moito oficio. Un xogador que fai mellor os seus compañeiros. Jogadores como Bagraf ou Caloiano recuperaron sensacións perdidas. O base dirixío anotou 12 puntos e 10 asistencias. Caloiano estivo inmenso. 14 puntos, 9 rebotes e 4 roubos para un 26 de valoración. O Obradoiro finalizou o primeiro cuarto con 13 puntos de vantaxe. No segundo, Murcia buscou unha solución, unha zona. Os murcianos achegáronse a 6 puntos. Pero aí volveron Magrafe e Ángelo Caloiano. A súa aportación levou o equipo aos 10 puntos de diferencia ao final do primeiro tempo. A volta dos vestiarios e ante o asombro dos case 6.000 aficionados chegou desde Rusia con amor, pero sobre todo con moito acerto, Eugene Kolesnikov. En 3 minutos, o Obradoiro realizou 5 ataques. 5 ataques culminados polo aleiro ruso. 5 lanzamentos en fallo. Dun 42-30, o marcador pasou a un 56-36. Unha exhibición de tiro que poucas veces se vei. O Murcia baixou o brazo. O derradeiro cuarto foi para disfrutar, sobre todo, con o indomable Ángelo Caloiano. Cando un chega a usar, en a rúa xa encontra un recibimento como este, un non sabe que cara poñer, se rir ou simplemente aplaudir. Ata con charanga. Se é máis dentro, os afeccionados respaldan así os erros dos compañeiros. E completan deste xeito que cemento, pois aún non lle dá para máis que saír e descoselo o partido a triplas. Kolesnikov chegou o seu primeiro encontro en Santiago. 19 puntos, 5 triplas para converterse nunha metralleta. Kolesnikov. Xa, xa o sei, ese alcume é algo que me acompaña. Se mo seguen chamando durante toda a temporada, vai ser bo para min. Cando un partido sae así, un non repara en fotos, ata do balón. E sobran razóns para explicarlle a túa filla por que somos do Obradoiro. En días así, ata o adestrador rival non repara en loubanzas. Estaba sorprendido da palabras literales mala folla que estábamos a ter este ano, non? E un non se farta de recibir ovacións en cada cambio, no descanso, no final. En días así un non pode dicir máis que gracias. Non podo empezar a valoración por outro punto que non xa darle as gracias. E logo botar un grolo e seguir loitando, todos xuntos, ata o final.